Queremos presentarvos un proxecto que está desenvolvendo a Diputación de Pontevedra para a xestión do lixo orgánico. Un proxecto extraordinariamente coherente, extraordinariamente ambicioso. Encargou a Oceira da súa implementación e o seu apoio a través do traballo no sistema educativo formal. Despertado interés tanto no Ministerio de Transición Ecolóxica como en diferentes comunidades autónomas dos insulares canarios, o interés da Unión Europea ou en países que teñen vido a conocelo como Xapón ou como a China. Vendo as intervencións das persoas que están desenvolvendo este programa, penso que vos vai animar a aprofundar máis no seu coñecemento a través de todos os materiales que o proxecto leva xenerado e que con certeza vai seguir xenerando no futuro. O proxecto educativo de Revitaliza é un proxecto radical, porque poucas veces se vai a raíz de tantas cousas. O descubrimento dos procesos circulares que marcan os procesos ecolóxicos esenciais que garanten a continuidade da vida na terra, a compostase, en boa medida é a única reciclase que se podería realmente definir como tal. A través do xogo de Cocolo Caracol e de Paca Flor, procuro ensinarlles de xeito divertido, pero tamén didáctico, que é o compós, para que serve e da súa importancia para o coidado da nosa natureza. Comeza cun conto de Cocolo, o noso personaxe principal, o caracol, que coa axuda dos seus amigos, os bichocos, consiguen facer compós, explicámoslle co conto o proceso para facelo. Despois facemos un xogo cunha serie de actividades de xogos de movimento, de observación, imitamos insectos, porque o tema dos bichos e bichos relacionados coa compostaxe interésalles moitísimo aos pequechos. É moi gratificante ver como aprenden, como asimilan contidos, a pesar das reducidas idades. Destacaría nestes anos a boa acollida que tiveron e siguen tendo as actividades. Moitas veces entroncan incluso estas actividades con outras que se están facendo nos centros, outros programas educativos que teñen que ver, por exemplo, ca recollida selectiva ou con a alimentación máis sa, incrementando a ingesta de froita, sobre todo nas merendas. Os propios nenos e nenas son un vehículo que fai achegar ás súas familias toda a información sobre o tema. Penso que é unha ferramenta non só importante, sino necesaria e incluso diría imprescindible para que a compostase chegue a todos. A reducción da súa erosión, a retención de auga, de nutrientes, e para que toda aquela persoa que traballa a terra vai ser un elemento imprescindível nesa xeración de nutrientes e no bo facer, no bo traballo da preparación da súa terra, da terra que está a traballar. Desexos que teño eu sobre unha mellor sociedade, e estos pódense encauzar a través dun proceso de compostaxe. Isto estamos trasladando ao alumnado e ao profesorado, e a recepción por parte deles é magnífica. Ademais, saber que estamos traballando todo este equipo de persoas desde a educación infantil até o bacharelato, grazas a esta forma de traballar, o resto das persoas tamén melloramos, non? Nos aplicamos un pouco máis. O programa educativo reproduce algúns dos sinais de identidade do que Revitaliza no seu conxunto, como é a cooperación entre as distintas partes e entidades, ofrecendo actividades incluso a centros de ensino que están en municipios que non fan parte polo momento do programa Revitaliza. Tamén a transversalidade, deseñas actividades non só para alumnado, senón tamén para o profesorado, as AMPAs, as familias. A hora de implantar a compostaxe nos concellos en distintas fases, pois tamén a hora de participar no programa educativo tamén hai unha progresividade. Destaca, por exemplo, o Congreso Escolar. O propio centro de ensino desenvolve un programa que logo presentará o propio alumnado na xornada presencial do Congreso. É a continua avaliación e adaptación
deseñando actividades para contextos fora do ensino formal, como poden ser as ludotecas, os campamentos, ou como, evidentemente, as propias necesidades de adaptación e de redeseño de actividades e protocolos por mor da pandemia. Todo o que vive, todo o que medra, respira e come luz parte dunha base, educación, a comunicación, a concienciación, a participación, están postos ao servizo dese obxectivo para que a vida siga sendo, en boa medida, o temos nas nosas mans.